porque o que non pode ser é que as alcantarillas reborden polas tapas, porque eso significa que aí hai unha filtración de auga, non sei se pluvial ou de outro tipo, que fan que o sistema de saneamento non dé abasto e reborde polas alcantarillas pois todo tipo de residuos, toallitas, papel higiénico, en fin, é que eso vai ás nosas playas. É un problema o que hai que dar solución. E o señor alcalde, o que non pode xustificalo nin conformarse con que é unha mezcla de aguas pluviais con aguas fecais, non, hai que buscar cal é a causa, e unha vez recoñecida a causa, hai que porlle solución, e hai que porlla xa.